O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural da Radio Municipal no que visitamos, como cada semana, a Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, onde a súa responsable, Anabel Alonso, percorre con nos toda a actualidade e as novidades deste centro. Que tal, Anabel? Benvida de novo. Ola, benvidos vos tamén. Ben, pois como dicía, visitamos, como sempre, a Biblioteca Enrique Rivera Rouco e antes de comezar por ese percorrido de toda a semana de actualidade, novidades e propostas que nos achegades dende aquí dende a biblioteca, se che parece detémonos un pouquiño neses dous clubes de lectura que tedes porque esta semana toca reunión, verdade? Pois sí, o martes teremos a reunión do Club de Lectura no que estamos lendo o libro de Suso de Toro, Un señor elegante, unha novela que casi é máis unha crónica do país que unha ficción literaria, porque digamos que Suso de Toro nos conta aí a historia da familia Baltar, unha familia de médicos santiagueses, que un deles tuvo que marchar ao exilio, tuvo que escapar na Guerra Civil, e un pouco vai reconstruindo a historia familiar, preguntándose por moitas cousas que permanecen un pouco todavía escurecidas dentro da historia familiar, ¿no? E da súa relación con Rianxo, con Castelao, con Dieste. Eran unha familia que estaba moi vinculada a moitos intelectuais galegos dese momento e nada, teremos a reunión para compartir o que nos pareceu a novela o martes ás 8 da tarde. E despois tamén, como sempre, como dicía, ese novo clube de lectura de novela negra que tamén acada moito éxito precisamente pola repercusión que está tendo o xénero entre os usuarios e usuarias da biblioteca. Pois sí, é un xénero que se presta un montón, que asenda hai moitísimos aficionados a novela negra, e nesta ocasión estamos lendo un clásico tamén para Galicia como é Domingo Villar. Estamos lendo O último barco, que por desgracia foi tamén o último libro non foi o último libro, sacou un libro de relatos despois, pero a última novela de inspector Leo Caldas, que se fixo tan querido para moitos lectores, e a verdad que é unha novela enorme, moi interesante, moi alonxada destes golpes de efecto espectaculares que a veces teñen as novelas negras, pero que sin embargo te engancha e te mantén aí super interesado durante toda a lectura. É unha lástima que Domingo nos deixou moi novo e nada, pois tamén charlaremos sobre a película que se desenvolve na cidade de Vigo, que ten de feito hai xente que fai rutas polos lugares onde vai sucedendo a historia, ¿no? E que me imagino que aos nosos participantes do Club de Lectura lles encantaría. Está moi ben iso que comentas, non, ao respecto desta novela, que cecais non teña grandes xiros de guión que sorprenden ao lector, pero sí que logo en canto á narrativa e á ambientación axudan moito a meterse dentro da historia e que a veces fai moito máis disfrutar ao lector que non tanto eses cambios, esas cousas coas que non se contan e sorpresas que cando ao mellor non están ben contadas de todo parece que te deixan quizáis sen chegar a afondar de todo e a meterte de cheo na historia. E que ten unha trama que está moi ben fiada, todo está, o sea, todo ten lógica e todo cae polo seu peso, digamos. Hai un montón de pistas de sementes que se van sementando ao longo da novela que fructifican ao final, ¿no? E digamos que todo está medido, todo está nada é, aunque é un libro longo, nada é innecesario. Cada cousa que está ten o seu porqué. E digamos que cando fas o relato, cando estás ao final e tes como a historia completa na cabeza, ves como encaixaron todas as pezas, como quedou todo aí super limpiño e tal, e iso é unha cousa que non sempre aparece no xénero. Entón, a verdade que é un libro que está moi ben construído, a min gustame moito. Pois aí quedan esas dúas reunións de clube de lectura, o de sempre, o xa habitual, dicías, cando era o martes.
O martes temos o Club de Lectura de Suso de Toro e o mércores o Club de Lectura de Domingo Villar. Moi ben, pois aí seguro que debullaredes moitísimo máis polo miúdo todas estas dúas obras. E agora, se che parece, xa entramos no que é o debir habitual deste programa, deste espazo, onde percorremos día a día todas as actividades que nos propoñedes dende a biblioteca. Comezamos cronolóxicamente, como non podía ser de outra maneira, polo luns, que é o día dedicado ás novidades, onde sempre traedes propostas para público adulto, pero tamén para público infantil. Pois sí, arrancamos co público infantil, traemos un álbum de Silvia Penide para os nenos máis pequenos, de 0 a 6. Silvia Penide é cantautora, bueno, poeta tamén, narradora, e aunque quizás se dedica máis a esta parte non súa musical, tamén acaba de deixarnos este álbum para primeiros lectores preciosa, con texto en mayúscula para os nenos que están arrancando a ler, e con unhas ilustracións moi bonitas e que tratan un tema complicado, que é o tema da morte e da perda, non? Neste caso protagonizado por la perda dun can, e é unha pequena viaxe emocional, no? que nos fai entender pois, a resiliencia e a necesidade de adaptar esas cosas que nos pasan, no? E de integralas dunha forma moi simple e moi dirixida a esa idade, no? a rapaces e rapazas pequenos, pero que ao mellor sirve para axudarlles a entender pois se lle sucede algo así, axudarlles a entender eso, no? E é además un libro moi fermoso, con ilustracións de Estefanía Padullés, outra poeta que xa temos aquí falado dela en algunha ocasión e que tamén ten vido a Xoves na Biblio a facer narración de poesía cos rapaces e coas rapazas. Un libro moi bonito, a verdad. Claro que vou dicir eu da miña veciña Silvia Penide, que ademais de ser unha gran cantadora, tamén unha grandísima contadora destas historias, e con un tema, dende logo, que me chama moito a atención, que non parece moi frecuente, non? Nos temas de literatura infantil, pero que sí que, bueno, forma parte invariablemente das nosas vidas, e que a veces os nenos e as nenas teñense que enfrontar a estas perdas, pois dos seus avós ou de algún familiar ou de algún ser querido, e moitas veces os pais tampouco saben como abordalo dun xeito adecuado, non? Sí, é unha axuda. E logo, claro, ao final cos nosas crianzas o que estamos facendo sempre é aprendizas, e hai que aprender todo, por desgracia o bo e tamén o malo da vida, non? E creo que personalizalo nunha mascota pode ser moi interesante, porque o amor que os nenos teñen polas mascotas é similar e comparable ao que teñen polos seus seres queridos, non? Polos seus familiares. Entón me parece que é unha forma bonita de achegarse ao tema, e pode ser eso, unha axuda importante para un pai ou unha nai que queira explicarlle eso ao seu fillo. Pois esa era a proposta para o público infantil en lingua galega, pero tamén sempre nos achegades unha novidade en lingua castelá para os nenos e nenas. E esta xa é unha novidade moito máis chusquera, que máis divertida. É unha historia que se chama A increíble historia de Chimponauta. Este libro de David Walliams forma parte dunha serie que son La increíble historia de... Temos varios títulos: La increíble historia de Los bocadillos de rata, La increíble historia del chico del millón, o sea, hai varios así. Este é o último que temos, e conta a historia de un mono ao que levan ao espacio, o que mandan ao espacio, e todo o que de aí se pode despois, todas as aventuras e as desgracias que o mono causa nese espacio. Está un pouco é como un cómic, vamos, pero incluye a veces uns poucos textos narrativos no medio do cómic, digamos que mestura os dous xéneros. E, bueno, son libros que teñen bastante éxito. David Walliams é un autor que gusta moito entre a rapacería, e está pensado para rapaces e rapazas pois a partir de 9 anos. Ben, pois esas son as propostas que nos achegades para público infantil, pero tamén sempre traemos dúas novidades para público xa máis grandiño. Cales son as desta semana, Anabel? Pois traemos un bestseller para contarvos de narrativa en castelán, o de María Dueñas, Por si un día volvemos, a última novela que temos na biblioteca de María, que desde que está aquí estuvo permanentemente prestada ou en reserva, ten unhas reservas longuísimas, porque é unha autora que aos nosos usuarios e usuarias les chifla. E nada, conta a historia de unha muller, Cecilia Belmonte, que se ve involucrada dunha forma fortuita pois, nun crime, e escapa de España
a Orán. Nesa época, anos 20 ou así, na que Orán estaba vivindo un momento de esplendor. E digamos que conta un pouco esa realidade social, no? Vista desde a xente máis pobre de Orán, porque ela ten que facer un montón digamos, ten que dedicarse a un montón de actividades para poder sobrevivir, e se vai vindo esa historia, esa época dorada de Orán, no? E tamén se fai fincapé nos pés negros, esta xente que se tuvo que escapar pues, para esa zona exiliada ou que se foi por cuestións económicas ali e que se dedicaba aos traballos pues, máis difíciles, no? E digamos que plantea pues, a relación que se establecen entre as comunidades francesa, árabe e española que nese momento vivía en Orán. É unha autora que sempre resulta un éxito, que se chega aquí á novela histórica, pero tamén en certa medida á novela romántica ou tal, como o fixo pues, en El tiempo entre costuras, que foi como un bestseller, e despois de que se fixo a adaptación a unha serie, pois aínda máis, e a verdade é que é como un seguro para a xente que lle gusta moito esta autora. Unha autora, como ti dis, non moi solicitada, con ese éxito que tamén tivo grazas a, como ti dicías, a esa serie de Netflix que se pode ver que El tiempo entre costuras. Esa era a proposta en lingua española, pero tamén, como sempre, unha proposta para público adulto en lingua galega. Sí, e nesta ocasión traemosvos unha proposta que é a traducción ao galego dunha obra en catalán de Marta Orriols. Marta Orriols estudiou Historia da Arte e Escritura Creativa e unha autora catalana como moi recoñecida, ¿no? Que tuvo un montón de premios e nesta ocasión este libro nos conta a historia de unha xornalista que despois de facer xornalismo de guerra e tal por aí polo mundo regresa, digamos, a súa casa familiar e digamos que aí se sinte un pouco, o sea, aí ten un conflicto familiar porque se sinte un pouco culpable por ter digamos que seguido coa súa vida profesional e olvidarse da familia X tempo, ¿no? E ese volver a outra vez ao lugar donde vive a súa nai, donde vive a súa irmá, pois lle supón un conflicto, ¿no? E empeza a ter esta como culpabilidade, digamos, por desatender a familia. O que se chama, creo que na novela, e creo que se chama en xeral o síndrome da exiliada, que é esta cousa de que como estuveches fora, digamos que cando volves eres como unha estrana, o sea, donde esperarías que fose o teu lugar normal, ¿no? O teu refuxio, o teu lugar conocido e familiar, te sintes, pois a mellor como unha extraña e ademais con certa culpabilidade por non ter estado aí. Bueno, a mellor este tipo de sentimentos están a ter moitos mozos e mozas que tiveron que emigrar pois a Europa ou aos Estados Unidos ou, bueno, digamos, agora xa de xito global por todo o mundo, pois porque aquí non atopaban traballo e é verdade que non moitos deles que agora pois xa terán 30, 40, 50 anos pode ser que cando retornen se atopen nunha situación parecida. Sí, e ademais, bueno, o que pasou aquí tamén coa emigración toda a vida, que os que se quedaron cando volveron os emigrados sei que se plantea un conflicto porque os que quedaron tamén tuveron que asumir a súa parte pues, de cuidados dos maiores, de cuidado da propia herencia familiar ou que seña, e a veces eso xenera despois conflictos difíciles, porque para todo o mundo, porque nos dous casos a vida foi difícil, marchar é difícil e quedar tamén é difícil. Pois unha proposta, dende logo, moi fermosa e, ademais, como ti ben dis, non, pois tamén unha adaptación, non, ao galego desta autora catalana que seguro que terá moitísima demanda tamén entre os usuarios e usuarias da biblioteca. Se che parece, Anabel, continuamos camiñando na semana, pasamos ao martes de cómic, e, bueno, ao mellor se os ointes están escoitando un remexer de libros é porque sempre che gusta ter os volumes dos que falamos riba da mesa, porque tamén nos axudan un pouquiño máis a coñecer a obra, non? Sí, digamos que falar da obra coa obra diante, que algunhas non podemos porque están prestadas, pero as que están aquí nos axuda a non esquecer cousas importantes, ¿no? E en esta ocasión temos un tomo que a mí me resulta moi interesante, de Joe Sacco, Palestina, unha novela gráfica que resulta de a súa investigación en Palestina
bueno, estuvo ali, entrevistou aos traballadores, bueno, a toda a nenos, foi aos hospitais, conoceu de preto, digamos, que a realidade palestina e que hoxe está tristemente de actualidade, ¿no? Este libro cumple este ano 30 anos e o conflicto Israel-Palestina está no seu peor momento. Entón, non aprendimos nada, nin aprenderemos nada, supoño. Por eso que esta chega, creo que é moi interesante, porque aunque está ficcionado e está construído como unha novela gráfica, é o resultado dun traballo xornalístico moi non me sale a palabra, moi exhaustivo, ¿no? E nos pode axudarnos a entender un pouco ese conflicto. Ademais, esta edición é unha edición un pouco así medio de honra, digamos, ten unha introducción onde se explica bastantes cousas sobre o libro, feita por Edward Said, e tamén ten unha introducción do propio Joe Sacco, no que aparecen apuntes que el tomou para facer o libro, fotografías orixinais de cando estuvo en Palestina nas que se basou para as viñetas. Tes, por exemplo, a fotografía orixinal e ao lado unha viñeta que se corresponde con eso. Digamos que ten como uns extras moi interesantes, ¿no? E, bueno, iniciou este libro unha corrente dentro da novela gráfica na que outros xornalistas fixeron traballos de investigación que despois pasaron a este tipo de formato, e que pode ser unha maneira de achegarse a ese tema, a mellor un pouco máis amable que un libro de ensayo. Sí, como diste, non por unha parte que nos pode axudar a ver con perspectiva este conflito entre Israel e Palestina, porque esta obra ten 30 anos e penso que agora estamos no peor momento, no momento máis cru dese conflicto, non? Ese xenocidio que está acometendo Israel co pobo palestino, e ao mesmo tempo tamén me parece unha obra moi interesante polo que ti comentabas desa obra comentada, non? Con esas fotografías, esas fotos dos apuntes orixinais do autor, porque nunca vin unha novela gráfica, digamos, pois maquetada deste xeito, e tamén nos pode axudar a ver como era a realidade fai 30 anos na que se baseaba o autor para escribir esta obra. Sí, é moi interesante, é un plus, digamos, ¿no? Te axuda a comprender mellor a obra e como foi o proceso de creación desa obra. Incluso aparecen os descartes, as cousas que non acabou metendo no texto final, ¿no? E bueno, me parece moi interesante. E, bueno, é unha forma de acercarse ao tema que a veces estamos nos aquí vivindo tan felices e contentos, e un pouco de costas ao que está pasando no mundo, ¿no? Que son cousas terribles, aínda que tampouco está na nosa man que cambien esas cousas, pero bueno, sí que tomar conciencia do noso privilexio non está mal. Como dicía a canción, polo menos que a guerra non nos sexa indiferente. Exactamente. Ben, pois, despois desta breve reflexión, se che parece, Anabel, continuamos e pasamos ao mércores dedicado á poesía, con ese mércores de entreversos. Vale, traigos agora un clásico tamén, Juan Ramón Jiménez, porque digamos que se cumple mañá, se fose o mércores, mañá un aniversario da súa morte. Foi un dos nosos premios Nobel de Literatura, da literatura castelán, e é un poeta moi interesante, que está aí cabalgando entre dúas xeracións, entre a xeración do 98 e a xeración do 27, pero que estuvo relacionado coas dúas, o sea, prestou atención, digamos, ao pasado e prestou atención aos novos poetas que estaban xurdindo cando el xa tiña, digamos, unha madurez, ¿no? Foi un poeta que foi pasando por diferentes épocas, digamos que primeiro era unha época como máis sentimental, ao mellor, e logo foi derivando como unha poesía moito máis pura e moito máis limpa de artificios. A raíz da Guerra Civil tuvo que exiliarse como tantos outros, e viviu en Sudamérica, en Cuba, en Puerto Rico, e foi ali cando estaba no exilio cando lle concederon
o Premio Nobel. Bueno, traía como libro unha antoloxía poética que me parece que é unha forma chula de acercarse á obra porque trae casi toda a obra, pero tamén non hai que olvidar, por exemplo, Platero e yo, esa obra que moitos limos na adolescencia e que falsamente se pensou que era unha obra para nenos e para nenas. Non digo que non teña esa lectura, pero calquera adulto pode atopar unha boa lectura aí tamén. E é un poeta que a veces me dá a impresión que a veces temos un pouco olvidado, igual que recordamos continuamente a Machado ou a Lorca, e a mellor non nos paramos tanto en Juan Ramón Jiménez, que xa digo que foi merecedor do premio Nobel e que era un poeta moi autoconsciente, o sea que estaba continuamente depurando a súa poética. Me parece un autor moi interesante. Claro, o mellor foi considerado ou é considerado poeta menor comparando con estes dous grandes autores que acabas de mencionar, quizás porque tamén eso inconscientemente xa o asociamos a esta obra, non? Platero e yo, porque, como diste, pois había que lela no instituto, entón, pois, bueno, pensábamos que era autor de poesía para rapaces e rapazas, e nunca chegamos a ter unha visión máis global ou máis xeral da súa obra que, como diste, pois, fixo merecedor dun premio Nobel de Literatura. Sempre está ben revisitar estes clásicos, ademais nunha edición a que traes hoxe aquí tamén con un aspecto xa un pouco bello, que eso tamén lle dá o seu encanto, non? Pois sí, lle dá o seu encanto, pero logo é unha, a pesar de que é unha edición que estas de folla de Biblia, pero sí que ten un texto bastante, o sea, se pode ler ben porque ten un texto de letra grande, non hai problema, e eso que son poemas que probablemente teñamos esquecidos e que me parece interesante recuperar. É un poeta que está moi pendente da beleza e ao final non sei, na beleza aí está a verdade, non? O sea, que na beleza no sentido amplio, e creo que é moi interesante. Ainda estaba escoitando estes días por unha casualidade a canción de La belleza de Aute e me parece que cadra un pouco con esta idea, non? E creo que é unha boa recomendación. Pois moitas grazas por esa recomendación dese clásico da poesía española universal. E continuamos agora o xoves, que é o día que, como sempre, como xa é habitual, dedicades na biblioteca a actividades para os máis pequenos con eses xoves na Biblio. Sí, además é o noso último xoves na Biblio deste curso. Retomaremos en outubro cando empece de novo o curso. E para eso acabamos como por todo o alto con digamos un espectáculo máis grande. Nos vamos ao lobby porque necesitamos máis espacio e vamos a ter a obra Castelao de Cultura Activa, que nos conta pois a historia un pouco de Castelao cando Castelao era neno, ¿no? A obra, o elenco é Mónica Camaño e Cris Collazo, dúas actrices que temos a sorte de xa ter visto outras veces aquí no Xoves na Biblio, e bueno, creo que pode ser moi interesante lembrar que é unha obra que ten unha subvención da Deputación da Coruña e que, como é no Alobi, pois é gratis hasta completar o aforo. E nada, estamos deseando mostrarlle este espectáculo aos rapaces e rapazas, que además non hai que esquecer que este ano é o ano Castelao. Xa falamos desto nalgúnha ocasión aquí no programa, porque tuvemos un centro de interés dedicado ao autor e xa o comentamos aquí, e é outro autor destes que son tan grandes que sempre hai unha achega nova que facerlles. Entonces, nada, convidar a todos os rapaces e rapazas que veñan a rematar por todo o alto Xoves na Biblio con nós. Bueno, ademais, voume permitir o luxo de facer unha recomendación, aproveitando isto, é que acaba de estrearse a película Antes de Nós, película galega que fala da vida de Castelao precisamente ata converterse
nunha figura universal para Galicia. De Castelao e da súa dona, que a veces tamén está un pouco, digamos que esquecida dentro da historia, ¿no? E que creo que nesta película, polo que lín, ten un protagonismo importante na historia, ¿no? Creo que eso, que é un personaxe que ao mellor non está tanto na ficción, ainda que é un autor que todo o mundo coñece e do que temos bastante información, non se levou tanto á ficción. O sea, non hai tantas cousas feitas en ficción sobre o seu personaxe, o sea, que non está mal achegarse desde o audiovisual ou desde o teatro. Hombres, Os vellos non deben namorarse, sí, que tuvo as súas versións teatrais, pero quero dicir que non para unha obra tan importante e un autor tan importante non hai tantas achegas desde o mundo da ficción. Ben, tamén o xoves tedes outra actividade para, bueno, o público máis adulto, digamos, non? Que sempre agora vides facendo coloquios, comentarios sobre obras audiovisuais. Pois sí, aproveito que os xoves facemos xoves de libro e peli, nesta vez xunto as dúas cousas, xoves de libro e peli e videoforum, porque nesta ocasión vamos a propoñer unha película, Drive My Car, de Ryosuke Hamaguchi, espero que se diga así, que está baseada nun conto de Haruki Murakami. Aquí na biblioteca somos bastante fans de Murakami, eu especialmente son bastante fan de Murakami. Nesta ocasión se trata de un libro, Hombres y Mujeres, que é un libro de relatos. Non é o habitual de Murakami, ten máis libros de relatos, pero bueno, normalmente o que escribe é máis ben novela. E nesta ocasión esta colección de relatos son todo homes que pola algunha circunstancia perderon as mulleres que amaban, ou porque non as chegaron a ter nunca porque era un amor platónico, ou porque a relación fracasou, ou porque desapareceron, ou pola calquera circunstancia, e digamos que reflexionan un pouco sobre esos amores perdidos en cada relato. Se basa nun relato en concreto no que o protagonista vai a montar Tiovania, a obra de teatro, nun festival, e ali conoce a unha rapaza que é a que lle pon a organización para que o leve en coche, non? É a súa chofer. E aí, digamos que nesas conversas que teñen no coche, pois vai crecendo unha relación que os dous lles levará a plantearse cousas do seu pasado, non? Foi no seu momento Óscar a mellor película internacional no 2022 e tamén obtuvo o Globo de Oro e o BAFTA por esta mesma categoría. O sea, que é que ten, digamos que unha película que de gran calidade. E nada, o libro é, como sempre os libros de Murakami, rezuma moita música, moito jazz, moitos Beatles, e para os que son fans de Murakami e para os que non o son, é moi chulo e moi interesante. E además, agora que se está chegando o bo tempo, eu creo que os relatos poden ser unha boa lectura, porque ao mellor non tes, que sales máis, non tes tanto tempo, ou ao mellor estás sentado tomando o sol e tes o rato de ler un relato de 10 páxinas ou de 12. Pois que proposta tan chula pola vosa parte para este fórum onde podes comentar esta obra tamén universal do cinema. Continuamos e xa chegamos ao venres, onde nos toca despedir a autora deste mes de maio. Sí, última semana que lle dedicamos ao autora do mes, a Mariela Alexandre, e nos queremos parar nesta ocasión pues, na súa faceta como feminista, porque me parece moi interesante, non solamente porque nos parece interesante de por sí, polo propio feito, sino porque, digamos que xa é algo que practica desde o principio, que as protagonistas femininas, incluso da súa literatura infantil, son mulleres ou nenas fortes, valentes, que non precisan, son independentes, non precisan dos homes, non? E con ese último libro, As malas mulleres, xa finalmente ese feminismo xa quedou máis que claro, digamos, non? Cando María Alexandre entrou na Real Academia Galega, fixo un discurso de entrada moi reivindicativo nese aspecto, ¿no? Porque hai que recordar que na Academia Galega debe de haber 8 mulleres, me parece que hai 8 ou 7 mulleres contra 30 homes ou unha cousa así. Cando, ademais, non é por nada, pero es que, polo menos actualmente,
creo que hai máis mulleres escritoras que homes e máis mulleres lectoras que hombres, eso indudablemente. Entonces non deixa de resultar curioso, e ela reflexionou moito sobre eso. De feito, o seu discurso era sobre Rosalía de Castro e Emilia Pardo Bazán, e nas dúas destacaba que eran dúas feministas. O sea, tanto Rosalía de Castro, que no seu momento, digamos, que fixo este manifesto líderes que é impensable nesa época, e tamén no feminismo de Pardo Bazán, que evidentemente non o podemos considerar como o feminismo de hoxe, porque hai que contextualizar as cousas, pero que son dúas mulleres que nese aspecto xa deron un paso adiante, ¿no? Entonces, me parecía interesante destacar este aspecto da súa obra. Sí, porque moitas veces este tipo de cuestións parece que quedan diluídas dentro da esencia da obra e non afondamos, non, en este aspecto que é tan importante, sobre todo xa non para, digamos, pois autoras máis universais como citabas, non, Rosalía ou Emilio Pardo Bazán, senón sobre todo para as novas xeracións de autoras e de lectoras. A veces hai que poñer a lupa neste tipo de aspectos da obra, da personalidade das autoras que, como dicía, non, a veces nas súas propostas literarias ou cando se fan fórums ou clubes de lectura, parece que o aspecto do feminismo queda moitas veces diluído en outro tipo de cuestións que se abordan dende o prisma pois de comentar unha obra concreta ou unha figura. Sempre está ben isto destacalo, non, en positivo, para que se poida, digamos, coller como exemplo, non? Para sobre todo, eu penso en lectoras e futuras escritoras. Sí, e consciencia, sobre todo, non? E no caso de María Alexandre, esta reflexión que fai sobre o feito de que haxa mulleres tamén nos organismos, digamos, máis administrativos ou máis representativos, como a Real Academia Galega, o Consello da Cultura Galega, ese tipo de cousas, tamén son importantes porque, por exemplo, sempre falamos das poucas mulleres ás que se dedicaron ás letras galegas, pero se estamos falando dunha academia na que todos son homes, resulta máis difícil, ao mellor, que esas candidaturas das mulleres sayan adiante, non? E entón creo que esa reflexión que ela fai me parece moi oportuna e moi interesante. Ben, sempre tamén os vernes facemos algunha pequena cuestión, non? Parámonos, detémonos un pouquiño en obras literarias que teñen que ver coa nosa vila ou coa nosa comarca, non? Esta é a sección Na Nosa Vila, e que é o que nos propoñedes para esta semana? Pois propóñomos un libriño que casi é un folleto, 9 rutas por as Pontes, que no seu momento elaboraron os rapaces e rapazas dos centros educativos. Cada un elaborou unha ruta, escribiu o texto, fixo as fotos, as fotos propuxo as fotos, porque as fotos son de Javier Piñeiro, e digamos que van paseando por esa ruta e ofrecen, digamos, o que se pode ver aí son todas rutas nas que destaca a natureza, hai algunha ruta tamén na vila, pero bueno, sobre todo rutas naturais. Viña un pouco tamén a raíz a recomendación deste libro, porque agora como tempo tamén nos permite ao millor salir máis, pasear máis e todo eso, pero tamén porque acabanos de chegar á biblioteca dous novos mapas, un que se chama Explora as Pontes e outro que é un rueiro das Pontes, que teñen un mapa e despois ao mesmo tempo que teñen o mapa teñen tamén as zonas, as áreas recreativas, os espacios naturales a visitar, con unhas fotografías moi chulas que basada na fotografía original están debuxadas, e que fixo unha empresa que se chama Sistema Diseño, e que me parecen moi interesantes e moi chulos, e que podedes, se queredes, recoller na biblioteca, porque temos para entregar, ¿no? E bueno, que a veces non conocemos o que temos ao lado da casa, entonces a mí me parece interesante eso. Os mapas son moi chulos, teñen por un lado o mapa directamente da vila coas localizacións dos sitios e por outro lado unha pequena información de cada zona a visitar, e un se basa sobre todo no que é a parte máis ao mellor rural do concello, e outro máis no centro con un rueiro e no que temos que fixarnos e no que temos que pararnos, digamos, cando estamos dando un paseo pola vila.
Bueno, pois mira, tanto estas dúas guías como esta publicación a cargo dos rapaces e rapazas dos Centros Educativos das Pontes son unha boa consulta para os que levamos pouco tempo vivindo aquí na vila e coñecer un pouquiño máis, xa non o centro urbán, senón todo o que é o término xeográfico do Concello das Pontes, que está cheo de cousas ben fermosas para ver. Sí, e, bueno, está pensado fundamentalmente para xente que de fora, evidentemente, pero eu creo que é bastante necesario para os da casa, porque moitas veces, o que falábamos antes, moitas veces coñeces ao mellor cousas que están incluso noutros países e non conoces o que tes aí a 10 kilómetros. Entonces, a veces, nós tamén na biblioteca, os sábados, facemos unha recomendación, unha cosa que se chama plan de finde, e que a veces propoñemos visitas a sitios que están preto e que son maravillosos e a veces descoñecemos. Entón, e logo visitar o propio lugar no que vives con ollos distintos tamén te permite ver outras realidades nas que a veces non reparas, e a mí me parece que eso está guai. Sí, dende logo que moi chula esta recomendación desta sección na nosa vila. Como sempre, Anabel, agradecerche todo o traballo, todo o esforzo e toda a dedicación que pos en este espazo, a paixón con que nos contas e nos falas das publicacións dos milleiros de libros que tendes aquí na biblioteca. Nada, pois despídote ata a semana que ven. Vémonos a semana que ven. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.